moitos coidan para remontadas, ou golentos blancos, erros a patadas en favor de ambos, porque xa nos cheira de ter moitos cartos, vai ser a maneira de librar das multas, morir da carteira, ollentas ocultas, o radar de tramo, hai que facer caixa, da crise marchamos, pouco xa se libran, seguen altos cargos do trono a tarima, xa está ben de roubo, temos a xustiza e para